Ola, moi boas. Bueno, agora vou vos explicar en que consiste un circuito paralelo, cales serían as diferencias co circuito en serie e como podemos resolvelo para poder calcular, como sempre, as magnitudes fundamentais. Vale? Ben, pois vamos a ver. Aquí temos un exemplo. Temos aquí un exemplo de circuito en paralelo. Cal é a diferencia co circuito en serie? Pois que en serie iban unha a continuación da outra. E aquí fixadevos que están todas por un extremo unidos ao mesmo punto e por outro extremo están todas unidas ao mesmo punto. Cando isto sucede, temos un circuito en paralelo. Fixémonos tamén en que ten unha pila, neste caso 12 voltios, e desa pila sae unha intensidade. Esa intensidade sería intensidade total. A intensidade total que sae da pila. Que chegado a este punto, se divide en intensidade 1, intensidade 2 e intensidade 3. Por lo tanto, por R1 pasaría I1, por R2 pasa intensidade 2, por R3 pasa intensidade 3. Despois volvense a unir, co cal, a partir de aquí, en toda esta zona, xa volvemos a ter intensidade total. Fixámonos en que o primeiro que facemos sería reducir estas tres resistencias a unha resistencia soa. E para iso, nos aplicamos esta fórmula. Sabemos que se son en serie podense sumar, simplemente, e en caso de que sexan en paralelo teríamos que aplicar esta fórmula. Un partido pola resistencia equivalente igual a un partido por R1 máis un partido por R2 máis, bueno, as resistencias que tiveramos. Neste caso temos 3, entón un partido por RT igual a un partido de R1 máis un partido de R2 máis un partido de R3. Sustituímos agora cos datos numéricos que nos dá o exercicio. Fixámonos en que R1 vale 2 ohmios, aquí o temos. R2 vale 4, R3 vale 8. Mínimo común múltiplo 8, facemos a operación e danos que un partido de RT igual a 7 oitavos. Lembrade que isto non é o resultado, porque o noso resultado que queremos é RT, resistencia total, e o que acabamos de calcular é un partido de RT. Como solucionamos isto? Dándolle a volta ás dúas fraccións. Entón quedaríanos no lado esquerdo do igual RT entre 1, que ven sendo RT, e no outro lado igual 8 entre 7. Facemos a operación, vemos que RT serían 1,14 ohmios. Vale? Entonces colocamos aquí o resultado que ata agora non tiñamos. 1,14 ohmios. Entonces neste circuito 2 xa temos unha pila, neste caso 12 voltios, unha resistencia, a resistencia total, que é equivalente a estas tres. Algo curioso que teñen as resistencias en paralelo é que a resistencia equivalente é menor que a máis pequena. Neste caso a máis pequena, 2. 2, 4, 8, máis pequena 2. Pois a resistencia equivalente a unhas cuantas resistencias en paralelo ten que ser menor que a máis pequena. Por iso nos dá 1,14 ohmios. Ben? Entón agora temos que calcular a intensidade total. A intensidade total témola neste circuito, que se divide en I1, I2 e 3, e témola neste. Neste circuito solamente hai un camiño. Non se bifurca. Entonces, como solamente hai un camiño, só hai unha posibilidade, que en todos os puntos pasen todos os electróns. Entonces, neste circuito, no circuito 2, que é equivalente ao circuito 1, solamente temos unha intensidade total. Por eso a intensidade total se calcula sempre no último circuito. Intensidade total no circuito 2, na resistencia total. Aí aplicamos a lei de Ohm. I igual a V partido por R. Neste caso, que intensidade pasa por aquí? Intensidade total. Que voltaxe temos? Voltaxe total. Que resistencia temos? Resistencia total. Sustituímos os valores numéricos e danos que temos unha intensidade total de 10,5 amperios. Ben? Fixámonos agora como calcular I1. I1, lembrade que a intensidade total veña por aquí. E aquí bifúrcase.
divídese. I1, I2, I3. Pois imos calcular I1. I1 lembramos que pasa por esta resistencia, que ven sendo resistencia 1. Ben, pois, vamos a ver como se calcula. Para empezar, en donde imos calcular esa intensidade 1? Bueno, pois esa intensidade 1 ímola calcular no circuito 1 na resistencia 1. Está claro que no circuito 2 xa non temos I1, co cal xa é imposible. Entón, solamente nos queda un camiño, unha solución, que sería calcularlo en C1. Ben, como só existe esa posibilidade, pois vamos a calcular en C1. E claro, por onde pasa I1? Por R1. Razón pola cal imos aplicar a lei de Ohm na resistencia 1. Entonces, temos que saber un par de cousiñas. Se aplicamos a lei de Ohm na resistencia 1, temos que saber que voltaxe e que intensidade pasan por R1. Que intensidade pasa por R1? Está claro que I1. Cal é a voltaxe aplicada nos bornes, é dicir, nos extremos de R1? Por un lado A, por outro lado B. Entonces, V a B. Casualmente A é o polo positivo da pila. E casualmente B é o polo negativo da pila. Entón, como somos capaces de ir dende esa resistencia ata a pila sin pasar por ningunha outra resistencia, decimos que esta resistencia está unida directamente á pila. Co cal, a voltaxe que hai aplicada nos bornes desta resistencia ven sendo voltaxe total. Porque por este lado podo ir ata a pila, ata o negativo da pila, sin pasar por ninguna resistencia, e polo outro extremo tamén me podería mover ata o positivo da pila sin pasar por ninguna resistencia. Entón, por iso, decimos que isto está a V total. Se nos fixamos, a voltaxe soamente cae cando temos unha resistencia. Entón, en toda esta zona, todo por aquí, isto que estou marcando de vermello ahora, todo isto está a mesma voltaxe. Está, si este polo positivo está a 12 voltios, todo isto está a 12 voltios. E, da mesma maneira, si isto está a 0 voltios, pois toda esa zona de aquí estaría a 0 voltios. É dicir, todo isto sería a zona B. E toda esa zona B ven sendo o polo negativo da pila. Ben, entón continuamos. Cal é a voltaxe que temos aplicado na R1? Pois, como acabamos de explicar, V a B, que ven sendo V total, que neste caso son 12 voltios. Sustituímos, vale? Intensidade que pasa por R1 é I1, voltaxe V a B, é dicir, V total, e a R que temos que poñer, obviamente, é R1, xa que estamos aplicando aí a lei de Ohm. Neste caso, sustituímos os datos numéricos e dinos que I1 é igual a 6 amperios. Calculemos I2. I2 é exactamente igual que I1 no circuito 1, pero neste caso na resistencia 2. Vale? Neste caso I2 pasa pola resistencia 2. Exactamente igual. Que intensidade vai pasar por aquí? I2. Cal é a voltaxe aplicada nos bornes desta resistencia? Por un lado estamos ao positivo e por outro lado estamos ao negativo. Entonces V total. Que resistencia imos poñer? Pois se estamos aplicando en R2, poñeremos R2. Desta maneira, calculamos I2 no circuito 1 na resistencia 2. A voltaxe na resistencia 2, como acabamos de explicar, é igual a V total. Aplicamos a lei de Ohm, intensidade que pasa por R2, I2. Voltaxe que está aplicado nos bornes de R2, V total. A resistencia, R2. Sustituímos datos numéricos e danos que I2 igual a 3 amperios.
vale? E agora calculamos I3. Exactamente igual. Aplicamos a lei de Ohm na resistencia 3. Que intensidade pasa por R3? Pois I3. Cal é a voltaxe que temos aplicada nos bornes desta resistencia? Por un lado están o positivo e por outro lado está o negativo. Co cal, igual que antes, está a VT conectada a V total. Que resistencia imos poñer? R3, porque estamos calculando na R3. Entón, se sustituimos todo isto, vemos que aplicamos a lei de Ohm. A intensidade que pasa por R3, I3. Voltaxe, V total. Resistencia, R3. Sustituimos datos numéricos e I3 danos 1,5. Habería forma de calcular I3 dunha maneira máis sinxela? Pois sí. Sí, porque nos acabamos de decir que a intensidade total que ven ata aquí, vamos a poñer en vermello ou en verde, isto sería a intensidade total. Ata aquí intensidade total. E despois de aquí tamén intensidade total. Pero aquí divídese en I1, que pasaría por arriba, perdón, vamos a cambiar de color, I1 que pasaría por arriba, I2 que pasaría por aquí e I3 que pasaría por aquí. Se nós xa temos calculado I1 e I2, sabemos que a suma das tres ten que ser igual a IT. Entón, se a intensidade total eran 10,5 e sabemos que I1 son 6 e I2 son 3, en total 9, o que quede hasta 10,5 ten que ser I3. Obviamente, se restamos, danos que a intensidade total menos I1 menos I2 ven sendo I3, 1,5 amperios. Vale? Entonces, é unha maneira moi fácil de calcular a última intensidade destas tres. Pero que sale exactamente igual se aplicamos a fórmula. Igual que nas anteriores. Pois os poño aquí segunda forma. Vale? Para calcular I3. Ahora as potencias. As potencias tamén son moi fáciles. Potencia disipada ou consumida na resistencia 1. A potencia ten unha fórmula. V por I. Simplemente temos que saber cal é a voltaxe que hai nos bornes de R1 neste caso e a intensidade que circula por R1. Tal como vimos con anterioridade, a resistencia 1 está conectada directamente á pila, co cal V total. Que intensidade pasaba por R1? Pois I1, témolo aquí, por R1 pasaba a intensidade 1. Igual que por R2 vai pasar I2 e por R3 vai pasar I3. Entón, sustituímos datos numéricos, potencia en R1 78 vatios, que se representan por W. En R2 o mesmo, potencia igual a V por I. Voltaxe que hai nos extremos nos bornes de R2, VT. Que intensidade pasaba por R2? I2. Sustituímos datos numéricos, 36 vatios. Potencia disipada ou consumida en R2, 36 vatios. É o mesmo para R3. Potencia igual a V por I, potencia disipada en R3 igual a V, neste caso V total, igual que nas anteriores. Que intensidade pasaba por R3? I3. Sustituímos datos numéricos, potencia en R3, 18 vatios. Ben, esta sería unha maneira de calcular estas magnitudes básicas nun circuito en paralelo. Ben, espero que o entenderades. Ata logo.